No vindeiro pleno levaremos unha moción conxunta na que levaremos a cesión dunha parcela no barrio de San Lázaro que ao Instituto Galego de Vivenda e Solo, que suporá a creación, se a Xunta de Galiza ten a ben aceptar esta cesión, de máis de 30 vivendas públicas. Segundo explicou o voceiro nacionalista, a cesión destes terreos iría ligada a varios condicionantes, entre os que se atopa que as vivendas se ofrezan en réxime de alugueiro a un prezo accesible. A proposta do BNG, esta cesión farase cunha serie de condicionamentos que cremos que desembocarán en mellores oportunidades para a cidadanía de Noia e para poder fixar poboación. Neste sentido, a condición máis importante que se lle porá ao Instituto Galego de Vivenda e Solo será que esas máis de 30 vivendas sexan destinadas ao aluguer accesible. Por todos é sabido, é un consenso que hai pois tanto en organismos internacionais como no personal técnico das administracións públicas, que cando a vivenda de protección é destinada á venta, termina, co paso do tempo, sendo vivenda libre e non cumprindo esa función social. Polo tanto, poremos esa condición nestas vivendas de que sexa vivenda, volvo a dicir, destinada ao aluguer accesible. Por outra parte, tamén se lle pon unha condición de que estas vivendas sexan construídas nos vindeiros 2 anos e tamén se lle fai unha petición ao IGUS para que o baixo dese edificio permaneza en mans do Concello de Noia e se poda destinar a servizos municipais, os servizos tamén no marco das competencias da Xunta, pero servizos para a cidadanía de Noia, como podería ser un centro de día, se finalmente se destina nesta localización, ou calquera outra cuestión que mellore a vida da veciñanza noiesa.